Bueno, en primeiro lugar, teño que decir que foi moi positiva a entrada de seis grupos no, no pleno de, de do Concello, despois de 16 anos, con solo tres grupos políticos presentes no, no salón de plenos. Eso xenerou moitas máis iniciativas políticas, xenerou unha maior posibilidad de control do equipo de goberno, pero unha vez dito isto, tamén hai que decir que entramos nun Concello onde dúas forzas políticas, empezaron a negociar a posibilidad de un goberno con a señora Lara Méndez, o que puxeron de condición foi retirar, eh, que se eh, apartase o anterior alcalde por temas das imputacións xudiciais, pero unha vez que con se conseguiu eso e que reclamábamos todas as forzas políticas, o certo é que iniciábamos o mandato con un cheque en blanco, que foi o de non poñer por escrito ningunha condición para o goberno de Lara Por que digo todo isto? Porque eso marcou prim... eh, todo o mandato de Lara Méndez, que eh, actuou impunemente sin ter, pois, pues, digamos, esa, esa espada de Damocles de se si non cumple un acordo, pois pues, entonces podo perder a miña, a miña alcaldía. A Carlos Portomeñe e a Alternativa Ciudad de Escardas non os van a ver nunca nun goberno co Partido Popular, nin un goberno con Ciudadanos eso coa dereita nin por activa nin por pasiva, eso é unha en primeiro lugar cando nos presentamos ás eleccións nos presentamos para ganar. Eh hai cousas que me pasaron ao largo da vida cando me dixeron que non volvía a falar hai 19 anos, e aquí estou e ademais falo moito. Nos dixeron que non entrábamos nas anterior corporación e estuve en 4 anos sendo, como decía algún medio de comunicación, o azote do PP e do PSOE o agitador do pleno. Non lo plantexan pola, pola rúa, Agora, eso é es certo, fomos as eleccións xerais, fomos Podemos, fomos Esquerda Unida e fomos Eco. E agora estamos nunha candidatura Esquerda Unida e Eco. E isto é a alternativa a Cidade de Esquerdas. E encabeza Carlos Portomeñe que segundo as enquisas esas tamén, que das que vou falar a continuación, é a segunda persoa ou segundo candidato máis coñecido do que falar das enquisas. Eu fixe en ciencias políticas e, ademais, levo moitos anos traballando coas, coas enquisas. O primeiro que teño que decir é que non hai unha sola enquisa que non pregunte por en común Unidos Podemos. E en común Unidos Podemos era a candidatura das Xerais e a candidaturas europeas. En Lugo non se presenta desa maneira. Co cual, a primeira intencionalidade das enquisas é crear confusión. Segundo, As enquisas se pagan. Eu teño que decir claramente. É dicir, se alguén ve as enquisas de sondaxe un domingo tras outro, nos últimos dous domingos salían os candidatos de todas as cidades das sete grandes cidades de Galicia, excepto o que está falando agora. O urbanismo non o concebimos como algo moito máis amplio que xenerar vivenda ou construir. Incluímos a mobilidade, incluímos accesibilidade, incluímos a defensa do patrimonio artístico e histórico e da defensa do eh, patrimonio medioambiental e, polo tanto, o modelo de cidade vai fundamentalmente ligado a un plan xeral de ordenación municipal que está obsoleto e que dixen que era ilegal desde o principio. Eso me levou a unha querella do anterior exalcalde dicindo que eu o calumniaba, pero aí está queremos municipalizar todo o posible. É certo que hai unha legislación estatal que impide ou, ou fai moi complicados procesos de municipalización, pero tamén hai que decir que neste mandato foron aprobados esencialmente tres proxectos de procesos de municipalización e o goberno socialista non quixo facer ou levar adiante ningún. O da hora, O da grúa e o que levamos nos como proposta que foi aprobada no Pleno de remunicipalización do servicio de recaudación tributaria do Concello que son máis de 5 millóns de euros sin facelo hai servicios esenciais como bombeiros que eh, depende a seguridade da cidadanía lucense de que ese servicio teña efectivos e que ademais están xogándose a propia vida por falta de persoas nos turnos a policía local fai unhos turnos eh, de traballo moitísimo menores que o resto dos funcionarios, nos creemos que hai que equiparar as horas que teñen que traballar e, ademais, ten que haber o control horario. As máquinas do control horario están situadas. Ningúna administración pública de Lugo funciona sin o control horario, menos o Concello de Lugo, no que non. Bueno, eu, sobre todo, que pido a xente que, que, que me poda escoitar, que busque o programa de Alternativa a Cidade Esquerda e Esquerda Unida ECO, que o lea, que vexa que é un programa traballado e con sentidiño para poder facer un goberno municipal que transforma a cidade, que temos propostas que, desde logo, por exemplo, quero destacar, que nos crearíamos a, a, a Consellería de Feminismo, con un 5% de dotación orzamentaria, pero que ademais sempre con dotación orzamentaria no resto das áreas, porque queremos que o feminismo ten que transversalizar toda a acción do propio, do propio eh, goberno municipal, que nos estamos por unha cultura Eh, diferente por unha planificación cultural pero sobre todo por poñer en valor as iniciativas culturais que se están cambiando esta cidade que están facendo que esta cidade este no século 21 e se convirta nunha cidade cosmopolita, eu digo que hai unha cultura en branco e negro e unha cultura en color que é a que se xoga moito tamén nestas, nestas eleccións.